Boas a todos e a todas. Eu son Manuel Pais e hoxe veño aquí a falar sobre a marxinalidade e a exclusión social na Esmorga, obra escrita por Eduardo Blanco Amor. A Esmorga, de 1959, é un clásico da literatura galega. A historia desenvolvese en Auria, trasunto literario de Ourense. Está narrada en primeira persoa por Cibrán, alcumado o Castizo, que relata os feitos durante un interrogatorio coa xustiza. O relato segue as tres personaxes marxinais, Cibrán, o Bocas e o Milomes, que emprenden unha esmorga desenfreada de 24 horas polos baixos fondos da cidade. Durante o percorrido, bébense medida, métense pelexas, prenden lume accidentalmente a un pazo e cometen outros actos de violencia. A historia remata coa detención de Cibrán e a morte dos outros dous personaxes. O final deixa a incerteza sobre se Cibrán morre por mor das torturas no interrogatorio ou se suicida. Os protagonistas da historia son homes que pertencen ás clases máis baixas e viven á marxe da sociedade. O seu modo de vida basease no traballo duro e na búsqueda do prazer inmediato, a través da esmorga ou festa descontrolada, o que os leva a un camiño de autodestrucción. Cibrán, o narrador, é un home que intenta justificarse ante a xustiza, pero desde o inicio percibimos que xa está condenado polo simple feito de ser un home humilde. Milomes, que é un personaxe misterioso, cunha personalidade máis sofisticada, pero tamén é excluído, en parte pola súa posible homosexualidade que a sociedade da época non acepta. Bocas representa a violencia e a brutalidade. É alguén marcado pola súa condición social, que responde á exclusión con agresividade. Ao comezo da esmorga, os tres amigos entran na cidade de Auria, un reflexo de Ourense. Xa están bebidos e actúan de maneira escandalosa, o que fai que a xente os mire con desprezo. Xa cando íamos pola rúa real, notei que nos miraban de esguillo, como se fósemos bichos raros. Algunhas mulleres fixeron a cruz e afastáronse. Nesta cita de Cibrán pódese ver que a súa presenza incomoda e a xente evita relacionarse con eles. Esta actitude reflite como a sociedade exclúe os que considera indeseables e en vez de axudalos a estes mesmos a integrarse. É unha forma de fuxida. Os protagonistas buscan esquecer a súa miseria a través do alcohol, pero este mesmo os leva a cometer erros que empeoran a súa situación. A novela ten unha estrutura circular, xa que comeza e remata coa declaración de Cibrán ante un xuíz ou un policía, tentando explicar o que ocorreu durante a esmorga. Esta estrutura xa indica que Cibrán está nunha posición de inferioridade. Pero, señoría, eu non son un home malo. É ben certo que me gusta a esmorga, que me gustan as mulleres e que me gusta beber, pero iso non fai de min un delincuente. Cibrán aquí tenta xustificarse, pero a súa condición de pobre e bebedor xa o marcou como culpable. Non importa o que diga, a sociedade xa o considera un home sen remedio. A súa situación amosa como os excluídos non teñen dereito a unha verdadeira defensa, nin a unha segunda oportunidade. Para concluir, a esmorga non é só unha historia de violencia e excesos, senón un retrato descarnado da exclusión social. Os protagonistas non son malas persoas por natureza, senón vítimas dun sistema que os empurra cara á destrucción. A novela preséntanos unha sociedade sen compaixón, onde os marxinais están condenados desde o principio e sen esperanza de redención. Moitas grazas pola vosa atención.